María, o cocodrilo o que non lle gustaba a auga. O personaxe sóame un pouco, sobre todo a imaxe, non? O Okay. conto é O de xa falamos dunha conto, vaca que estaba pero encima bueno, dun porque árbore. o conto é da mesma autora, que se Ah, por chama eso. Gemma Merino. As ilustracións tamén son da Tamén mesma son, persoa, que efectivamente. son No, son dela tamén, de sí, non Gemma Merino. con. Bueno, a cuestión é que neste caso, en vez dunha vaca, temos un cocodrilo. Un cocodrilo que ten moitos irmás, pero resulta que a él non lle gusta a auga. Entón, el quer ir xogar, pero os seus irmás, mentras, queren ir nadar. E el, como non lle gusta a auga, un día córrese unha idea. Di, cos cartos que aforrei do Ratiño Pérez, vou mercar un flotador, porque así podo ir a auga cos meus irmás e xogo con eles. Pero a idea non estaba ben pensada de todo, porque co flotador non pode sumerxirse por abaixo, como fan os seus irmáns. Non pode xogar a pelota, porque lle estorba un pouco Está tamén, non? claro. Entón, el ten que seguir pensando a ver que fai para poder pasalo ben. Pasar co flotador, porque polo que vexo, o Da igual, co flotador flotador ou sin ou el, sin el. pero... Ten unha mensaxe. Bueno, ten algo. Ten algo como todos os contos. Mira, a verdade é Mira, que este libro ademais no seu momento porque é a primeira vez que o traducen ao galego, non? Pero a autora xa foi galardoada co premio Macmillan de álbum ilustrado no 2011, que foi cando se publicou este libro en castelán. Ten no seu momento. Pois agora, se o leron en castelán, que o lean en galego. E viceversa, que podemos Sí, utilizar sí, as sí. dúas. E ademais é unha historia moi bonita e moi graciosa. Así que xa sabe, é María para todos os públicos, verdad? Non vamos a... Si Seré o un libro neno non sabe infantil, ler, pero cada si un o que neno non lea. sabe ler, lemos nos. Efectivamente. Tamén, calquera persoa maior pode... Míralo, porque, vamos, que inda pasas un ratiño mentras o lés, divertido, Sí. ¿verdad, María? Pois xa saben, un momento co cocodrilo.